Marta e Adrián Blanco colgáronse o ouro na Copa de Europa de patinaxe. Os patinadores do Patinaxe Ribeira foron seleccionados para representar a España na competición que se celebrou en Croacia. A patinaxe segue a obter medallas nos campeonatos celebrados a nivel europeo. Croacia acudiu a Copa de Europa na modalidade de libre e no patinaxe artístico. Nesta última aparecen dous nomes bañados en ouro, Marta e Adrián Blanco do Patinaxe Ribeira. Os irmáns de 12 e 16 anos foron seleccionados para representar a España nesta competición europea na que se subiron o máis alto do podio. A nos estamos moi orgullosos de chegar hasta aí. Ti? Eu tamén estou moi orgullosa. Os deportistas do Patinaxe Ribeira regresaron de Croacia con ouro na súa modalidade, mentre que amosan as súas gañas de seguir seleccionando a súa posta. Pode ser un pouco mellor, pero sí que foi bo. Podía ser... Fallamos algunha cousiña, algunha caída e tal, pero, bueno, podía ser bastante peor. Coa súa participación na Copa de Europa pechan a súa temporada, na que o traballo e o adestramento marcaron o seu bo desempeño nas competicións. Pois facemos primeiro a primeira parte da clase sin patins, facemos uns saltos, unhas elevacións aquí sin patins, e despois facemos con patins, practicamos a técnica e despois facemos as coreografías normalmente. Cando hai campeonato diante ou cerca, senón facemos... pois estamos todo o rato facendo técnica e xa as coreografías cando chegan os campeonatos. Ao longo do ano soen participar en 4 campeonatos de parella e outros tantos en individual, aínda que os dous irmáns teñen predilección por unha. Pois que cando estou na parella estou con meu irmá disfrutando sempre. Competimos máis ou menos aos mesmos campeonatos en individual que en parella, o que pasa que en individual non chegamos ao campeonato de Europa nin de broma, nin á Copa de Europa, porque hai menos xente por ser moito máis difícil que individual. A súa adestradora, Elena Rey, destaca o traballo diario dos irmáns que amosaron o seu avance nesta temporada na Copa de Europa, na que tamén teñen que realizar na que tamén tiveron que realizar determinados movimentos marcados. E tener que compenetrarse entre ellos dos é moi complicado. E hai moitas horas de entrenamiento. A ellos lo que máis le gusta son os saltos saltados, como ya veis, son os que están haciendo, os que mellor les salen, e as elevaciones. E despois tienen su... porque en el programa tienen... en el corto tienen unos integrativos obligatorios, que é unha espiral interior, unha elevación, tienen unha pirueta lado a lado, unha pirueta de contacto, un salto suelto e a secuencia de pasos. En o programa longo que é libre, realizaron unha pirueta combinada, un salto suelto e dous combinados, un twist e unha espiral exterior atrás. O seu traballo longo deste 2023 foi merecedor dun ouro na Copa de Europa e xa preparan a vindeira campaña na que ascenderán a Júnior.